me sorprende muitísimo máis, porque a sentencia ni condenado a 3 anos de prisión e multa de 12 meses a razón de 5 euros al día como autor responsable dun delito contra os derechos de los trabajadores. E digo, non hai ningún membro da patronal condenado por delito contra os derechos dos traballadores. Que pasa coa patronal cando está coaccionando os traballadores en folga para que entren a traballar, cando se amenaza os traballadores en folga con despedimentos? Eso é coacción contra a folga. E estamos falando de que a folga é un dereito fundamental. Un dereito fundamental. O traballo non é un dereito fundamental, senón estaría todos vostedes na cadea por ter 6 millóns separados. Pero a folga sí un dereito fundamental. E vostedes, obvia. Pero mire, os casos o que sí se para conceder un indulto é tipo de delito cometido. Tremendo, tiraron pedras, según se reconoce como feito probado, que supusieron un coste tan tremendo que tuvieron que pagar 280 euros y 595. Un delito como para 3 años de prisión, ¿eh? De verdad. Non existencia de antecedentes penais, non teñen antecedentes penais. Voluntaria de reinserción, si están metidos nas drogas, non están metidos nas drogas. Resarcimiento e pago, xa pagaron os 280 euros, malos 595. Integración, xa están integrados. Rehabilitación social e laboral, están traballando, non teñen problemas sociais. Opinión das persoas perxudicadas, ninguna empresa reclamou en contra deles, non hai persoas perxudicadas, e é máis, a súa propia empresa está pedindo que se lles conceda o indulto. Pero, se vamos a quen lle concede o indulto, Partido Popular, podemos mirar no 19 entre o 17 de febreiro e o 29 de xuño de 2013, o Partido Popular indultou a 11 persoas. 4 do PP e 2 de CiU, sentenciados por corrupción. 3 condenados no 2010 por vender permisos falsos a inmigrantes. 4 por beneficiarios do perdón foron outros 4, un exalcalde e 3 exconcejales de PP de Valle de Abadafís, de Málaga. Ademais, o goberno indulta ao alcalde de PP condenado por prevaricación e a sus ediles. Tomás Gómez Arrabal con sus ediles. El gobierno concede un segundo indulto a 4 Mossos de Escuadra condenados por torturas. El gobierno indulta a 2 oficiales condenados por el caso Jack. Gallardón se justifica por razones inmunitarias el indulto a 2 condenados por corrupción de un DC. El gobierno indulta al cerebro de una red de fraude de IVA. El gobierno concede el indulto parcial a un conductor condenado por matar a 3 jóvenes. Estos son los indultos que concede el Partido Popular. No hay indultos para los trabajadores. Os traballadores non atentan contra os dereitos dos traballadores. Os traballadores, o que teñen que defenderse das coaccións das empresas para non poder exercer o seu dereito a folga. Esa é a realidade que se vive nas empresas. Esa é a realidade que se vive día a día. As empresas e a policía coaccionando os traballadores para que non podan exercer o seu dereito lexítimo a folga. E na poliva son condenados. E son tratados como delincuentes. E os delincuentes están na rúa. E os delincuentes son os que están amnistiados e teñen concedidos os indultos por parte do goberno. Que crímenes son os que máis indultan no noso país? E a xente diría, normalmente, todos relacionados con drogas, pois non. Os que máis indultan, primeiro, delito máis indultado, delitos contra o medio ambiente, o 5,24%. O segundo máis indultado, delitos por prevaricación de funcionarios públicos, 4,35%. Delitos cometidos por funcionarios contra a libertad individual, 6,12%. Malversación de fondos públicos, 2,2%. Delitos contra a saúde pública, esos da droga, 1,14%. Por lo tanto, son os delitos cometidos por cargos políticos e funcionarios os máis indultados, xunto os delitos cometidos por empresarios contra o medio ambiente. Xuntos delitos contra o medio ambiente son xusto aqueles cometidos por funcionarios públicos os que han sido indultados en unha proporción máis alta que en calquera outro crimen. Son aqueles en os que a administración dentro do poder executivo se perdona a sí mesma as súas faltas. É hora de cambiar, é hora de exercer a democracia e é hora de que o delito se castigue. E o que non é delito, non se castigue. E non utilizar os dereitos dos traballadores para condenarlos a prisión e seguir favorecendo a explotación laboral nun mundo e nun país onde cada vez os pobres somos máis pobres e os ricos viven mellor gracias a vostedes.